Partido Popular e te llega añada a batalla en Lugo ao propio Feijóo respecto das candidaturas a dirixir o Partido Popular de Lugo. Bueno, eu, dado que o seu líder non se dá posto de acordo con nadie se se vai a presentar ou non, se se vai a ir á empresa privada ou non, se vai a marchar para Madrid ou non, eu lle pediría que vostede se dese un paso adiante e se postulase como candidatable, porque, dende logo, yo agradecería o Partido Popular e tamén yo agradecería a Marea que, con resaca ou non, con vostede co candidato, seguramente teríamos alguna opción máis de rebaixar o seu resultado. Esa é unha reflexión que fago así, que non ten moito que ver coa iniciativa, pero que me viña ao conto despois da boa reflexión do voceiro do Partido Popular na anterior iniciativa. Ao respecto desta proposta, nos coincidimos na necesidade de adoptar medidas para recuperar as posibilidades de pesca da pescada do sur, porque no regulamento que se adoptaba no 2005 se planteaban 10 anos para recuperación e 10 anos despois quedou claro que a situación é exactamente igual ou peor que en aquel momento, non? Con tax moi por debaixo do que se necesita ni con resultados de venta que non son os máis acaídas, non? Tamén é certo que existe unha discriminación moi importante respecto de outras frotas que operan no mesmo espacio, pero, dende logo, nos que consideramos apoiar a iniciativa, lle pediríamos ao voceiro do Bloque Nacionalista Galego que acepte a votación por puntos, porque, dende logo, nos hai unha parte da iniciativa que non poderíamos compartir, que é aquela de que o plan vincule, e parece que da mesmo xeito a todo tipo de arte, senón, dende logo, consideramos que non se pode comparar o que pode significar o arrastre co palangre ou coa volanta e que, por lo tanto, non pode ser exactamente igual para todos os tipos de flota. E, nese sentido, é un matiz que queremos, consideramos importante e, por lo tanto, lle pedimos que se faga unha votación por puntos, porque, tendo en conta que estamos de acordo na necesidade de desenvolver un plan, na necesidade de mellorar as situacións de venta na lonxa e, dende logo, de regular os días de actividade, de actualizar as zonas de veda, de sí que consideramos que non pode ser igualitario nin pode tratarse igual aos distintos segmentos de flote e que, por tanto, nese sentido, yo solicitamos que se vote por separado a súa iniciativa, que no resto de puntos estamos dispostos a compartir.